axudas e toda a labor que está facendo a Real Federación Galega de Fútbol. Evidentemente, tanto os clubes máis modestos como os que estamos quizás un pouquiño máis arriba, pois precisamos dela, porque en este convenio, por exemplo, bueno, pois temos bonificacións para a formación de entrenadores, unha formación que básica para que podan trasladar realmente os valores aos chavales, para que podan crecer en ver o que vai ser a futuro a súa trayectoria cando sexan maiores, porque non todos van a acabar sendo futbolistas, o cual, bueno, de parte do Club Deportivo Lugo, encantados de poder estar aquí afinando este convenio, o gallá que podamos seguir moitos anos disfrutando do fútbol profesional en Galicia, e cantos máis equipos nos podamos sumar mellor. A Federación Galega de Fútbol e, como non, desde a Escola e o Comité Galego de Adestradores, queremos darlle as gracias ao Clube Deportivo Lugo, clube punteiro do fútbol galego, por apostar pola formación. Este convenio creo que é moi importante para o clube, para a Real Federación Galega de Fútbol e, como non, para o fútbol galego. O seguir dando pasos da man, tanto a Federación Galega como os clubes, neste caso máis representativos do fútbol galego, creo que é moi importante.